Boas tardes, estamos con José López Orozco, alcalde de Lugo e candidato a alcaldía de novo polo PSDG-PSOE. Boas tardes, alcalde. Hola, boas tardes. Antes, Alejandra vai a facer unha pequena semblanza da biografía do noso convidado. José Clemente López Orozco naceu en Foz o 15 de setembro de 1947. Actualmente é alcalde de Lugo e presidente do PSDG-PSOE en Lugo. Estudou o bacharelato en Lugo, dende onde marchou á Universidade de Salamanca, cidade na cal se licenciou en Filosofía e Letras. Despois realizou cursos de doutorado na Universidade de Santiago de Compostela. Tras traballar uns anos como profesor interino, incorpórase en 1977 en calidade de catedrático ao Instituto Juan Montes e posteriormente o Lucus Augusti, onde imparte clases de filosofía. Comeza a militar no Partido Socialista Popular de Tierno Galván. A partir das eleccións de 1977, afíliase ao PSOE xunto con José Blanco e algúns outros membros do partido que se resenten do fracaso obtido polo PSP nas eleccións do 15 de xuño. Dende entón, ocupou diversos cargos na agrupación de Lugo. Ten sido delegado provincial da Consellaría de Cultura e Deportes da Xunta de Galicia durante o goberno tripartito entre 1987 e 1990. No 99 preséntase como candidato á alcaldía de Lugo, quedando a súa candidatura en segundo lugar tras o Partido Popular, pero non obter esta formación a maioría absoluta, pacta co BNG, sendo investido alcalde en xullo dese ano. Nas eleccións de 2003 obtén maioría absoluta con 14 concelleiros. Tras as eleccións municipais de maio de 2007, gaña de novo as eleccións, pero perde un concelleiro gobernando dende entón en minoría o non haber un pacto entre o PSDG e o BNG. Ben, pois vamos a empezar por as enquisas que están estes días están na rúa. Danlles 11 diputados, ou digo, 11 concelleiros a vostedes, 11 concelleiros ao PP e os outros tres distribúenos según un pouco como según lles cuadra, non? Outros días xa baixa e suben. Que pensa que vai a pasar o 24? Bueno, pois eu que quero que pase é que a candidatura que eu represento teña unha maioría que permita gobernar. E ese é o obxectivo. Ese é o obxectivo e non quero pensar outra cousa que non sexa o obxectivo. Logo, os examinadores, os lucenses, poñerán a súa nota o 24 de maio e a partir de aí se se cumple este desexo, se non se cumple, se é cando haberá que pensar como se forma goberno. Pero o obxectivo é iso, o obxectivo é ter unha maioría que permita gobernar e permita, bueno, pois neste momento tan complicado que estamos a vivir, e Lugo non é unha excepción, pois sacar a Lugo deste impasse, deste novo ciclo que estamos a vivir, eu creo que na historia, non me quero poñer grandilocuente, pero eu creo que todo o mundo, sobre todo Europa, está vivindo un novo ciclo económico, social, político, o que hai que facerlle frente porque o mundo pasado non vai volver. Eu creo que a crisis, para min iso, é unha crisis financiera, de acordo. É unha crisis de empresa, de acordo. É unha crisis de valores, de acordo. Pero é unha crisis no sentido de cambio, porque estamos a vivir unha nova época a que hai que facerlle fronte dun xeito serio, comedido, aproveitando a experiencia do vivido. Nunca hai nada novo baixo o sol, pero sí que hai tempos novos aos que hai que responder. Sí, hai, porque hai moita xente, incluso un dos que non foi único, evidentemente, Lehman Brothers é o que leva a catástrofe a todo o mundo, pero si é verdade que, por exemplo, no tema da burbulla inmobiliaria que tanto dano fixo aquí a nivel do Estado, aínda hai algunha xente que dice estou esperando que volva a rexurdir eso. Eso non vai volver. Eso non vai volver. Eso non nos equivoquemos, non vai volver. Eso é o que significa o cambio e a crise. Porque están agotados determinados modos de producción, están agotados, e intentar facerse rico ou facer comercio ou facer economía única e exclusivamente a construción sería un error enorme. Non quero decir con isto que non haxa construción, porque a xente necesitará vivendas, pero antes ten que ter un soldo que lle permita vivir, ten que ter traballo, nos temos un problema de paro moi grande, non só a nivel de Estado, sino en Galicia e en Lugo tamén, e, polo tanto, hai que buscar novas fórmulas de traballo
que dignifiquen o traballo, ten que haber uns salarios que permitan vivir para poder desenvolver a vida. E aí é onde está o problema. Aí é onde está o problema. E por iso eu no proxecto falo moito da necesidade de aprobar. E creo que por última vez os fondos europeos para precisamente saber aproveitalos para prepararse unha nova economía. Unha nova economía onde ten que haber unha intervención pública. Este é o gran error da Unión Europea. O gran error. Non o tuvo Estados Unidos. Europa sí que o cometeu, pero unha nova economía con intervención pública, pero sin esquecer a intervención privada. Que cando o momento a intervención privada empece de novo a marchar e a querer riqueza, pois o sector público se ten que alonxar e dedicarse àquelo que non se dedica á economía, que é defender o estado de bienestar. Non sería máis que en estado puro a socialdemocracia. ¿No? Efectivamente. Por iso eu creo que é tan importante a socialdemocracia. Pero claro, para poder repartir hai que ter. En este momento non temos, en este momento temos moita xente parada, xente nova que se ten que marchar, pero se ten que marchar non para paraísos. A min contábame outro día un profesor da universidade que unha moi boa alumna del, que estaba traballando con el, facendo a súa tese doctoral, pero acabaron os fondos de investigación, non lle quedou máis remedio que marcharse, marchou para Múnich, ganando 750 euros ao mes nunha empresa. Menos mal que viven 5 nunha vivenda en Múnich, poden pagar a vivenda, desayunan ben na vivenda, comen na empresa e cenar pois daquela maneira. É dicir, isto é o que está a pasar ca nosa xente, é menos mal que se pode marchar, porque aquí non atopan traballo. Ou ben, un traballo de 500 euros dun perito forestal formado aquí en Lugo con moi boas notas e que lle ofreceron por un traballo de luns a sábado 500 euros. Isto non permite facer un proxecto de vida, isto é o que hai que cambiar. Non digo que a empresa igual non lle pode ofrecer máis, é posible sí, sí. Que non, pero así non se pode facer un proxecto de vida, non se pode invertir, non se pode incluso consumir. E isto é o que temos que cambiar. Se pode facer desde o concello? Non. Única e exclusivamente? Non. Pero sí liderar o movemento que pode haber a cidade para que os empresarios non se cansen, para que os emprendedores, haxe emprendedores novos nunha nova economía, que aí está o difícil encontrar cal ten que ser o nicho de emprego desa nova economía, pero desde logo ten que haber, e isto é o que non hai, e isto é o gran error. Neste sentido son keynesiano total, tiña que haber un maior investimento por parte da administración pública. Ao fío desto e da situación da crise, tal como está a situación, é lógico que ao Concello de Lugo lle sobren máis de 10 millóns de euros? Sí, é lógico, porque significa facer unha boa economía. Nos recordo ben unha conversación co concelleiro Fernando Blanco, no primeiro goberno que tivemos, alá polo ano 2000, ao pouco de tomar posesión, recordo unha conversación no despacho donde nos planteamos algo que hoxe é efectivo, que se empezou a producir naquel momento. Mira, vamos a verificar os padróns. Os padróns do concello estaban mal feitos. Había moita xente, e digo moita, que non pagaba auga, que non pagaba os recibos que se mandaban desde o concello. Si, acabamos con un principio do que estou plenamente convencido, que é a base do que vostede acaba de dicir. Si todos pagamos, pagaremos menos. E hoxe temos que os lucenses están pagando. A pesar das circunstancias, os recibos que pasan á recaudación executiva son mínimos. Aumentaron un pouco neste momento de crisis, pero son mínimos. E con esos mimbres é como hai que facer o proxecto de presupostos. Eu recordo o ano 2008, setembro de 2008, eu, olín, que poucas licencias de obras levamos. Preguntei á concelleira de Economía: Sonia, por favor, mírame cantas licencias levamos. Chamoume ao cabo dun rato e dice: 17 desde novembro do ano 2007. Sabe o que fixemos naquel ano? Rebaixar os orzamentos nun 15%. Adiantarnos a toda a crise. Quedaron cousas sin facer, efectivamente. Claro que quedaron cousas sin facer. Pero non caímos no déficit
E ademais logramos ir pagando a débeda que viña de veces pasadas. Hoxe estamos cunha débeda que son alrededor de 23 millóns de euros, é unha débeda que nos permite vivir, e logramos superávit todos os anos. Un superávit que hai que matizar, porque a veces o superávit é diñeiro que non se gastou porque os proxectos se retrasaron, pero que teñen consignación orzamentaria para poder leválos a cabo pois o ano seguinte. Non todo é superávit que o hai, pero non toda a cantidad, porque algúns son de proxectos non levados a cabo, que seguirán levando a cabo paulatinamente. E outros sí que serán proxectos novos. Como, por exemplo, este ano, no ano, perdón, 2014, onde chegamos a ter 8 millóns de remanentes. Están os proxectos feitos, están os proxectos licitados, aínda que parte deles non están executados. Cabe baixar o IBI en un momento determinado. Os lucenses pagábamos unha cantidad de cartos por IBI, eso incrementouse porque os pisos subiron e as casas subiron moito. Agora volveu a baixar, hai posibilidade de rebaixa? Vamos a ver, o IBI a suba, sobre todo que houve, foi a que nos obrigou o Goberno Central, obrigounos a subir un 10%. Si que cabe unha rebaixa no tipo impositivo. O tipo impositivo sí que depende do concello e depende das rúas. Que o que estamos, nós como ora temos feito o Plan Xeral de Ordenación Municipal, hai unha revisión catastral. E nós estamos esperando que se faga esa revisión, porque iso é o que pode producir unha subida enorme, porque cambian o valor de mercado dos pisos, cambia a pesar de que baixou, pero pode darse o caso de que un valor catastral do ano 93 sexa ahora moitísimo maior, e entonces nos aí sí que é donde queremos actuar, non subir o IBI a pesar dos novos valores catastrales. E non decirlo ahora, porque ahora é pura demagoxia, porque non se pode dicir, como dice o meu rival do Partido Popular, vou invertir 6 millóns de euros o ano en emprego e non decir de onde o saca. Vou eliminar ahora, vou dicir, de onde vas a sacar o dinheiro? A min pareceme moito máis prudente o que dicimos nós. Non subiremos os impostos, e o IBI, en caso de que se produzca ese catastrazo que se pode producir, nós aí vamos a actuar para que non haxa unha subida maior que a que temos hoxe, maior da que nos impuxo o señor Rajoy no seu momento. Que hai da devolución do recibo do lixo? Bueno, pois mire, aí temos un conflito ca empresa. A empresa mandounos unha factura pro forma, que eu non sabía o que era, agora xa o aprendín, un albarán, para que nos entendan os nosos ointes. Un albarán co que non estamos de acordo, e entón, ese principio vaise manter, pero cando cheguemos ao acordo ca empresa. Ahora ben, tamén quero decirlle a todos os lucenses e a todos os que nos escoitan o seguinte: nos pagamos a subida, asumimos desde o concello, pagámola desde o concello, a subida de Saogama, 700.000 euros, que si o dividimos polos recibos que hai no concello, representaría unha subida importante para os lucenses. Isto no ano 2014. No ano 2015 rebaixaron do 34% ao 24%, que son 500.000 euros, que tamén os asumimos nós. Polo tanto, de alguna maneira, estamos cumprindo eso. Ahora, esa promesa é para cumplir. E vámola a cumplir, pero tan pronto teñamos todas as facturas conforme e non admitir facturas que nos pasa a empresa, ca cual non estamos de acordo. Que pasa ca empresa? Eu creo que está esperando que haxa esa sentencia que diga que a folga foi ilegal. Creo, nos solo actuaremos sobre facturas que estén conformadas polos nosos servicios técnicos. Vamos a outra cousa que preocupa sobremaneira e que ademais que é interesante desde o punto de vista de xerar emprego e en xerar cartos, que o turismo. O turismo non só en Lugo, sino a nivel da provincia, non? Está moi desatendido, habrá que facer ese consorcio de turismo. Sí. En ese consorcio de turismo entrará tamén a posibilidade de actividade privada? É que é indispensable. É o que decíamos antes. É indispensable. O concello é que nin é sumisión nin sabemos, pero sí que, en cambio, temos cartos destinados a turismo. Quen millor que a iniciativa privada
para poder levar a cabo iniciativa privada, que son os hoteleros, son os hosteleiros, é unha boa xerencia, son dinamizadores sociales, son que non saben facelo. E, polo tanto, nun primeiro momento que este a administración para inxectar diñeiro, para ter un control tamén a donde vai ese diñeiro. Pero a partir de aí ten que ser a iniciativa privada. É indispensable. E, ademais, é unha exixencia da Unión Europea esa colaboración público-privada. Por qué? Porque esa participación pode xenerar que nazcan empresas que necesiten un apoio institucional, pero chegado un momento que podan andar por elas solas. E iso é o que crea riqueza e crea, ademais, posibilidades de continuar. E o turismo necesita eso. Eu estou convencido, nós non somos Marbella, pero sí que temos un turismo cultural e temos un producto cultural que se chama Lugo, e por Lugo entendo o conxunto da provincia, que usted, señor Caldeiro, se pensa un pouco, que provincia pode ofrecer mar? Un mar precioso, precioso. Desde o Vicedo, por pensar solo na nosa provincia, desde o Vicedo ata Ribadeo. Pode presentar a Terrachá, que é a gran descoñecida. Eu son un enamorado da Terrachá. É a gran descoñecida, que é unha maravilla. Pode ofrecer cultura e arte, como é Mondoñedo, Mondoñedo cidade, ou poño, por exemplo, San Martín de Mondoñedo. Lugo, Lugo capital, pode ofrecer a paisaxe da Ribeira Sacra, con todos os atractivos, pode ofrecer montaña. É dicir, desde o Caurel hasta os Ancares. Eu son máis enamorado do Caurel que dos Ancares, pero comprendo tamén as bellezas dos Ancares. E pode ofrecer despois unha gastronomía de primeira. Gastronomía non facendo florituras, senón gastronomía, de comer bon producto e comer ben. Polo tanto, usted imagínese isto nunhas mans privadas que entenda o negocio e que o poña no mercado. Que sentido ten que eu vaya a Fitur, que vou encantado, que estou ali explicando as excelencias de Lugo, pero cando me chega un tour operador e me dice, oiga, que hoteles hai, que paquetes turísticos me ofrece usted de hoteles, restaurantes, ali ten que estar un xerente. Ali ten que estar un xerente, ten que estar un xerente que se reúna con esta xente, que ofrezca estos, que se puxera antes en contacto ca iniciativa privada e que ofrezca pois unhas excelencias. Pero tamén necesitamos outra cousa. Eu creo que ninguén duvida da importancia que tuvo a autovía ou as autovías. Bueno, pois o tren de alta velocidade sucede exactamente o mesmo. Como pode ser que a ministra de Fomento me diga a min no despacho en decembro do ano 2013, alcalde, al haber cambiado el tren expreso Madrid-Coruña por un Alvia, ha aumentado en 6.000, en perfecto castellano, en 6.000 personas que collen o tren. Pois se temos o AVE, esas 6.000 transformanse en moitos máis. A conectividade e a conexión son imprescindibles. Eu estou encantado ver o tren de alta velocidade Coruña, Santiago, Pontevedra, Vigo. De media velocidade. Bueno, de media velocidade, é verdad. Estou encantado. Pero, oiga, tamén me doi ver que a nosa provincia está fora. E iso significa inversión, e iso significa postos de traballo. Pero iso hai que decirlo tamén na Unión Europea, señor Caldeiro, que usted ve o mapa de comunicacións da Unión Europea e non figuramos. Polo que se ve, hai alguén que non nos puxo ali. E hai fondos da Unión Europea. E iso significa traballo, e iso significa emprego, e iso significa empresas que poden ir para arriba. Polo tanto, hai que aproveitar os fondos da Unión Europea. É a última oportunidade. A partir de 2020 acabáronse. Porque se van a ir para países que máis o necesiten. Para este, sí, sí. Volvendo ao ámbito local, en que cree vostede que é susceptible de mellorar a xestión do servizo de autobuses urbanos? Pois mire, hai que modificar as líneas. Primeiro, necesitanse máis autobuses, porque non pode haber unha línea que vaya da Tolda hasta o Empalme de Ramil. Eso é impuntual, eso é improductivo. Ten que haber un espazo donde vaya un autobús e podase enlazar con ese autobús polo módico precio que se paga agora, que isto moita xente non o sabe. O primeiro transbordo costa solo 19 céntimos.
Si temos un bono que vale 41 céntimos con 19 céntimos, podes coller outro autobús, pero para iso necesitas ter un espazo, que pode ser moi ben o da Casa Sindical, ou ben o de a ronda onde está o edificio do Ministerio de Obras Públicas, podían ser dúas dársenas, e outra, a terceira, teria que estar en Ángel López Pérez, onde cheguen os autobuses, este outro que te leva ata o hospital, que te leve ata a Avenida da Coruña, que te leve por distintos percorridos. Necesitamos máis autobuses, máis líneas, non tan longas as líneas, e logo un servicio de autobús circular para que te leve de un sitio a outro e que te introduzca tamén no centro histórico. Pero despois fai falta outra cousa que é a máis difícil, porque isto é fácil. Isto con cartos organízase. Pero hai outra, ter a mentalidade de collervos. Claro. Convencer, estar convencido de que me sale máis barato, que é máis ecolóxico, que é máis rápido. É máis cómodo, incluso. Máis cómodo, pero isto xa é máis complicado, porque eu teño o meu coche, é meu, vou a donde quero. Eu fago a veces unha cousa, cando vou pola mañá, quedo, se non teño semáforo cerrado, quedo-me igual. E vexo a xente que pasa pola ronda, que vai unha persona só no coche. Que perdemos? Perdemos espacios urbanos, perdemos medioambientalmente, e isto xa non é unha broma, eh? Isto xa non é unha broma, estamos estragando o medio ambiente. Por lo tanto, quédanos moito que facer aí, pero sobre todo un período longo de educación. Vamos con outra cousa que xa lle preguntei a varios candidatos e que hai respostas moi diversas. O tema de chiringuitos. Se falo, por exemplo, dunha cousa que nunca se debeu ter feito, que é a feira de exposición, non? Algo totalmente que está co problema que ten este momento de que ninguén quer aportar os cartos que deben, porque, bueno, foron promesas de outros políticos, e en este momento é deficitario, tampouco aporta tanto. Habría que privatizar un tema como ese? Non, eu creo que non. Eu creo que o problema non naceu na feira de exposición. O problema foi cando Lugo perdeu ser a capital agrogandeira do noroeste, Silleda. Aí é onde está o problema. Cir, que pasou na nosa cidade para ser a única capital rural e urbana, porque a provincia de Lugo é rural, con vilas importantes, Sarria, Mondoñedo, Monforte, Viveiro, Ribadeo, Foz, etcétera, etcétera. Pero logo o resto é urbano. Somos os primeiros produtores de leite e os primeiros produtores de carne e menuda carne. Como perdimos esa gran oportunidade de ser a capital agrogandeira do noroeste? Xa non digo de Galicia, do noroeste. Aí é onde empezou o problema. Púxose logo a feira exposición. A feira exposición eu sigo disposto a poñer cartos e participar no 12,5% no que estamos, pero que tamén a Xunta faga na súa proporción, que non veña a discutir agora o que está escrito nos papeles da súa participación. Con unha xerencia privada, de acordo, controlada polos poderes públicos que estamos ali no padroado, pero logo a imaxinación ao poder. E outro día dixen nunha reunión, Valladolid acaba de perder aquela operación pingüino, donde miles de moteros viñan de toda España pois a pasar un par de días. Oiga, pois vamos a aproveitar que non estamos tan lonxe de... É dicir, hai que ter iniciativa tamén. O lugar, pois ora temos que apandar con él, non queda máis remedio, pero sí que habería que ter máis iniciativa para mover a economía. Non digo xa para ganar, eu contentaríame con quedar a pre, pero usted imagínese o que traer a Lugo 2000 moteros de toda España, restaurantes, hoteles, etcétera, etcétera. Polo tanto, ten que haber maior actividades e as administracións que estamos aí pagar o que está estipulado polos estatutos, que a Xunta ahora querese desatender. Claro, a min non me parece ben, porque despois non hai que nos estamos desatendendo das outras feiras exposición. Sí, pero canto lle dades a Vigo para facer esa magnífica exposición de Expomar? Oi, pois mira,
É dicir, se non pagades os gastos diarios e lle dades diñeiro para facer unha gran exposición, Lugo ten que conseguir, nos levámolo no proxecto e ir a traballar xunto ca universidade en convertirse na capital agrogandeira. E que temos todos os mimbres. Temos absolutamente, como non podemos ter nós unha feira de gando? Como é posible que teñan que ir a Adai ou que teña que, para poder facer unha feira de venta da rubia galega? Pero tendo como temos en Lugo a Granxa Fontao, onde temos pois a experimentación maior que se está a facer con ca genética, Fontao, ca genética da vaca rubia galega, que está demostrado que é unha vaca de carne extraordinaria, que mezclada con outras, como está a suceder no Brasil, dá unha carne de primeira. Lugo ten que convertirse, tanto como temos unha facultade veterinaria que é das poucas que teñen a titulación europea, con a Escola Politécnica. Como podemos non ser o tema da madeira? Cir, Finlandia é máis pequeno que Galicia, peor clima que Galicia, suelo algo millor, porque o noso suelo é moi ácido, é verdad, é verdad. Pero o segundo aporte de Finlandia, o PIB é a madeira. É nos que estamos a facer a madeira. Menos mal, estou encantado de ver este estudio, donde temos madeira e seguro que todo é madeira do país. Bueno, pois, perde algo de prestancia ou perde algo de belleza este estudio por ter madeira? Que estamos facendo ca madeira na construcción? Estamos empregando. A cantas veces presumimos de casas do século XVIII? Mira, a casa do meu avó ten estos cangos de carballo que siguen como o primeiro día. E é porque vamos perder eso aquí no noso país. Polo tanto, quédanos moito por facer. Semella que están vostedes facendo unha campaña de baixa intensidade en comparación con coas últimas, ou é unha percepción? Vamos así, a ver, de baixa intensidade no sentido de ter máis cousas, sí, porque non temos cartos. É dicir, eu creo que hai que ser austeros e a máis a xente non lle gustaría. Polo tanto, estamos moito voluntario e moito voluntarismo. É dicir, a mí encantaríame chegar aos barrios como nas pasadas campañas, onde había pois unhos hinchables, onde había unha xente que lles axudaba os nenos e nenas a facer chapas. Eso que o tren que me criticou un gran amigo meu, rival tamén, pero gran amigo, Galicho Lachi, o tren chuchu lle chamaba para levar a xente hacia os mítines. Bueno, pois eso acabouse porque non hai diñeiro. Polo tanto, cando non hai diñeiro e cando non sería ben visto, ainda que houbera, non sería ben visto que a xente dixera, mira, como tiran os cartos. E logo, hai cousas que realmente un se pregunta, e iso realmente daría votos, gastar tanto en papel? E iso realmente daría votos? Ou hai que facer campañas de outra maneira? Hoxe temos as redes sociais, aproveitámonos de ustedes. Dir, pois isto, cando se emita este programa, pois vai haber moita máis xente que o escoite ou vexa, pois hai que aproveitar as redes sociales, porque estamos no século XXI, isto é o cambio. Isto é o cambio. Por iso ten tanta importancia o que traballo, non sei se son conscientes do traballo que teñen ustedes. É dicir, o futuro, ustedes son o comenzo do futuro, e todavía van cambiar moito máis. E todavía van cambiar moito máis, e o mundo vai ir por aí. Eloy desto sabe ben, porque leva no mundo da comunicación desde hai moitos anos e foi moitas cousas. Claro. Non quero facer ya pelota, non ya quero facer. Pero isto é así, foi un, bueno, pois un iniciado. Outro día decía Paco Vázquez nunha entrevista que iba a botarlle unha man a vostede, non creo que lle faga falta moita man, pero en cambio non vai a traballar no seu eido, que apoiando a Mar Barcón, e ven a apoiar aquí. Me parece un pouco estrambótica. Vamos a ver, eu son moi amigo de Paco Vázquez, amigo e admirador, foi o meu modelo. Foi o meu modelo, voulle dicir por qué. Porque ele está enamorado da Coruña e enamorou a moita xente da Coruña na tarea común. Nos tuvemos aquí un momento extraordinario, como foi a declaración da muralla Patrimonio Mundial. Eu creo que tuvemos un acerto. Recordo a reunión que tivemos, porque cando sospeitábamos que nos iban a dar a declaración da muralla, recordo unha reunión do goberno co BNG, Blanca, eu, José Ramón e Fernando, recordo perfectamente, dixemos, temos que ser xenerosos, conseguímolo entre todos, para que a xente toda se sentira dona
Claro, se fracasábamos, tamén fracasábamos todos. É dicir, e iso sería moi malo para Lugo. Tuvemos a gran sorte de que se declarou o patrimonio mundial. Paco Vázquez fixo eso tamén ca Coruña. Enamorou cos seus proxectos a Coruña. É verdad que eran outros momentos, que tiña moita facilidade para ter cartos, había goberno amigo en Madrid, soltáballe moitos cartos. En ese sentido, bueno, pois, pero claro, se un ve despois o que fixo socialmente, na Coruña hai 23 centros cívicos, hai unha biblioteca en cada barrio, biblioteca pública, biblioteca municipal, atendida por persoal. Neste último mandato non se fixo ningunha. Pois por iso o invitei eu, porque nese sentido para mí é un modelo. O outro, pois son as cousas que pasan, mas o noso partido é un partido tan libre, donde hai xente pató, como decía aquel torero cando lle presentaron Ortega y Gasset. Dice, mire, un torero, un filósofo. E dixo, el ten que haber xente pató. Pois no meu partido tamén é un cantado de que veña, este conmigo e me axude pois a conquistar o corazón dos lucenses. Preguntas tú. Cales son as súas propostas máis novedosas para a cidade de Lugo? Pois mire, en primeiro lugar, mentras este esta situación que estamos a vivir, non perder o liderato que temos en todos os concellos de Galicia de ser os primeiros en inversión social. E se podo, o ser o primeiro de España. Estamos de cuartos. Como? Pois a través de o que o diñeiro que recibamos da hora, destinalo en parte para o gasto social e o diñeiro que se produzca por aforro enerxético, que xa se está producindo, dedicalo tamén a gasto social. Eso para min, polo de ora, é unha prioridade, porque hai xente que o está a pasar moi mal. En segundo lugar, o que me preocupa é o emprego. Claro, dirá vostede, oiga, e o emprego dese concello que vai? Encher o concello de funcionarios? Non. Nós temos que acudir a fondos europeus, porque nesta oportunidade, vai ser a última, temos a oportunidade de que como concello vayamos a conseguir fondos europeos por valor de 1.500 millóns de euros, non só para o concello de Lugo. Aqueles concellos de máis de 50.000 habitantes podemos acudir a estes fondos. Para facer a iniciativa público-privada, non destinarán ningún diñeiro á Unión Europea que non leve emparellado un socio privado. E aí temos a oportunidade de facer proxectos, algúns deles xa están pensados, incluso xa os temos. En terceiro lugar, exixir da Xunta de Galicia que esos fondos que veñen a Galicia se destinen principalmente a Lugo. Os d'Ourense falarán d'Ourense, parece moi ben, pero se veñen esos fondos non é polo desenvolvemento de Coruña e Vigo, veñen polo a falta de desenvolvemento de Lugo e Coruña, de Lugo e Ourense, cun gravísimo problema, ademais, que é o envellecemento e o despoboamento da poboación. Polo tanto, se queremos evitar ese problema, teñense que desenvolver aquí, na nosa cidade, tamén con esa cooperación público-privada. E logo, hai outra pata do noso desenvolvemento, que é o turismo. Porque está demostrado, iso sí que teño as cifras, están claras. Desde o ano 2000 o aumento de turismo en Lugo foi constante. Pero non así as pernotacións. As pernotacións varían. Todavía non chegamos a un ranking de 2 días por persona. Por lo tanto, temos que lograr desestacionar, que iso está bastante logrado, o Coar de Lugo, o San Froilán, a cultura. Bueno, pois temos que desestacionala e lograr que veña máis xente. Como? Actividades culturales atrae a moita xente, actividades deportivas atrae a moita xente. Onte fun a un evento deportivo donde había xente de Galicia. Mira o que pasou o día do Gijón. Aí temos, por iso é tan importante que o Club Deportivo Lugo siga como está, todavía se pode millorar, porque iso atrae a moita xente. A moita xente, e ademais iso é quincenal. O Breogán igual. Claro que foi unha pena o que sucedeu. Esperemos que poda remontar en Valladolid. Pero iso move a xente. Por lo tanto, neso ten que estar o concello. E estamos axudando o Lugo, axudando o Breogán, o Beloguibol, etcétera. Por lo tanto, sí que hai futuro. Sí que hai futuro. E o concello ten que ser un dinamizador. Como pode ser este dinamizador? Pois unha proposta que levamos no programa é facer o segundo plan estratégico. Que é o plan estratégico? O que nos vai unir a todos nun traballo en común.
nun traballo en común. Ahora que están pasadas as eleccións, cando haxa un resultado, pois hai que contar con todas as forzas políticas, imprescindible para que sexa creíble, pero hai que contar tamén con todas as forzas económicas, sociais da cidade. Do que acaba de decir, enténdese que se elexido alcalde de novo vai contar co sistema da zona ahora, non? Sí, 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 modernizado. Isto hoxe cambiou. Hoxe, se usted ve, se ve os cambios que se poden facer, é increíble. Pero é imprescindible. Decirlo como dice o señor Castiñeira que vai quitar, eso non o cree nin el. Non o cree nin el, porque todas as cidades desenvolvidas, todas, teñen sistema ahora. Agás Pontevedra, porque xa me gustaría a min ter un aparcamento público donde ten o alcalde Lores, é dicir, toda a Alameda é un aparcamento público no centro da cidade, claro, son unha maravilla, pero en Lugo non é posible, polo tanto, nos aledaños temos que ter espazos para que podan chegar a xente, para poder vir ao centro histórico. O señor Castiñeira pretende matar o centro histórico. Eu non sei se é consciente do que dice. Ahora, sí se pode modernizar. Primeiro, podese poñer de luz a sábado. Segundo, de ter zonas distintas. Non é igual que usted vaya a coller un paquete nun comercio e igual non ten que pagar por esos 20 primeiros minutos, ou se vostede ten que ir facer pois determinada operación a un banco, donde igual ten que tardar 2 horas, pois ter corta, media e longa duración. Hai que non teño cartos, que poder pagar polo teléfono, poder pagar ca tarxeta, ou se xa se pode. Poder desde que sándale usted a súa casa, ou vou ver se na calle Pastor Díaz, que é onde viveu, ou xa hai hora, teño sitio. Ai, pois mira, teño. Pois hoxe é posible, sin facer obra alguna, únicamente con pintura, pois reservar unha plaza e pagar esa plaza. E se lle sobran a vostede, pois 15 minutos, chega o señor Caldeiro, oi, deixoche estes 15 minutos, mira, traspasoche estes 15 minutos, é o meu teléfono teu. Modernizalo, sí, quitalo, totalmente imposible. Non o vamos ver, porque o señor Castiñeira non vai ganar, pero se ganara, sería totalmente imposible, por eso dice. Falando de eleccións, 25 escanos, 9 partidos políticos, beneficia ou perxudica o Partido Socialista? Vamos a ver, que haxa xente, de verdad, yo digo de corazón, que neste momento tan difícil, que haxa xente que dé un paso adiante e diga, eu quero participar na vida pública, a min pareceme ben, eu creo que iso é democracia. Democracia non está feita dunha vez por todas. Igual nos queríamos que xa estábamos, Bloque, PP, non sei... Nin moito menos. Hai moitas máis oportunidades e hai xente que dá o paso adiante. Claro, ese paso adiante hai que dalo con un proxecto. Eu non llo vexo, yo digo sinceramente. No, coñezo do Partido Popular e non me gusta, coñezo o meu que me gusta máis, pero dos demais, polo de ora, nos debates non vin ningunha idea nova, ninguna. Igual o teñen, e o teñen escondido, e a última semana non lo deixan ver. Perxudicar, xa veremos, a xente ten experiencia política tamén, non os únicos listos en política, somos os que estamos metidos en política, e a xente vai ver, ao final vai ver que é o mellor para o concello. Entonces, as experiencias con gaseosa e en casa, a experiencia é un grado, é dicir, o feito de ter un alcalde que leva 16 anos, que a min foi o que me motivou. Se eu digo sinceramente, dicir, eu todo este bagaxe, por que non o podo poñer para este novo momento? Non son imprescindible, pero creo que teño unha experiencia que pode servir moi ben para este momento. A xente me coñece, sabe como actúo, que as miñas virtudes e os meus defectos, pero non lle teño medo ao momento. Vai perxudicar o Partido Socialista? Xa o veremos, pero nunca perxudicará a democracia, que iso é o máis importante. Con que agrupación política das que se presentan o Concello de Lugo estaría disposto a pactar se necesitara os votos para ser investido alcalde? Mire, de verdad, eu non sei como, yo firmo si quere, nin o pensei. Estou traballando, estamos traballando, fixen a candidatura para lograr aqueles votos que me permitan gobernar.
Pero non me repugna o pacto, non me repugna, non lle diría ahora absolutamente con nadie, ¿no? Eso sí que non debe de existir en política, porque a verdade absoluta en política non a ten ninguén. Absolutamente ninguén. Por lo tanto, unha vez que se produzcan as eleccións, ademais, eu pertenezco a unha organización e usted sabe que sempre hai que mirar as cousas globalmente e eu, nese sentido, son unha persona respetuosa e respetada e respeto o que dice o partido, hai que verlo no seu conxunto. Ahora, loitar e traballar para ser a lista máis votada e convencer os veciños que todos os votos valen en democracia, todos. Pero logo que se trate de gobernar, para poder gobernar hai que ter votos. Que o pense? Os candidatos que pasaron por o programa, ao señor Castiñeiro, non lle preguntamos, evidentemente, se pataría con vostede, os outros dixeron que non pode cambiar eso no futuro e máis. Sempre que pantaron con vostede, pasou o bloque, nas seguintes eleccións, tuvo maioría absoluta, non? Co cual, pode ser ese o medo que teñan para non pactar con vostede. Vamos a ver, eu co Partido Popular, desde logo, pode haber cousas puntuales que sí, que se podan pactar, cousas moi puntuales que beneficien a Lugo. Ahora, pacto de goberno en absoluto, porque creo que somos como aceite. Eu, desde logo, non me entendería. Cos outros, vamos a ver, eu si hai algún recordo bon que teño, foi o goberno co Bloque Nacionalista Galego. Porque usted fíxese con unha minoría 7-6 frente a 12, fomos quen de manter totalmente a estabilidade do goberno, a que moita xente creera en nós. Alegreime de ter 13, cantes dixeron 14 na presentación, non, tuvemos 13, tiven 13. Alegreime con esa maioría absoluta, como non. Ora sentino porque gobernamos moi ben os dous. Que sucede? Que a veces o alcalde pois leva un plus do que fai o conxunto do goberno. Pero que non teñan medo. Que non teñan medo, non hai que ter medo. Cando se teñen claros os obxectivos, e os obxectivos son facer neste momento que Lugo siga, salte e salga do impasse que está a vivir, que é un momento difícil. Temos unha serie de datos que son, que a min, cando a min me dicen que de 100 veciños de Lugo, 22 temos máis de 67 anos, carai, eu sinto escalofríos. Cando a xente nova veixo, a xente nova é preparada como nunca, é verdad, que se marcha, oiga, que son os futuros, pensando dun modo únicamente material. Únicamente material. Son os consumidores do futuro, son o relevo de nós. Polo tanto, é un momento en Lugo, non dramático, eu nesto xa teño experiencia, pero sí importante que hai que atender moi ben. Hai que atendelo moi ben. Nos quedan dos minutos, non vamos a saltar, eu quería unha que se me ocurriu agora unha pregunta, rematar, que como está a Diputación para o Partido Socialista, tendo en conta que o BNG está nunha situación crítica? Non, o BNG, eu creo que o BNG, o que falo de min, oiga, falar dos demais e falar ben non parece, pero mire, eu creo que o BNG se vai recuperar. Ten un voto moi fiel do BNG. Polo tanto, eu teño máis esperanzas do que dicen. E logo hai unha cousa, eu creo que demostraron o BNG e o PSOE que se pode gobernar de outra maneira. A diputación que hoxe temos non se parece absolutamente nada a diputación que deixou Cacharro. E non digo que Cacharro non fixera as súas cousas, que as fixo. Pero, oiga, o que é transparencia, democracia, participación. Eu, decía yo outro día, eu dixen públicamente, eu nunca vin tantas actividades culturais como as que se veron na Diputación de por poñer no último mandato con Mario Outeiro. Usted mire, eu penso que se tocaron todos os paus, e non só para a cidade, sino para o conxunto da provincia. Oiga, quen está mantendo os servicios sociais no conxunto da provincia? A Diputación Provincial. Por iso, a min, cando me dicen que desaparezcan as diputacións, mira, depende de como se leven. Depende de como se leven. Por lo tanto, eu teño esperanza de que se siga conservando a diputación e que poda seguir outros 4 anos máis gobernando como está gobernando a data de agora.
Pero se si o bloque floxara, ten este, pues, ben posibilidades de que o Partido Socialista pudera gobernar, ainda que fora mellor en minoría? Pois pode ser, depende do resultado, porque o máis sabe, como é un resultado que depende moito dos distritos, dos partidos judiciais, é unha elección de segundo orden, pois é complicado poder decilo agora. Pero si se podería manter. E si se debería manter, porque eu, de verdad, mirando para o Concello de Lugo, pero mirando para outros moitos concellos, o labor que fixo a Diputación non se parece en nada a Diputación que hoxe teve, cada menos abriu as portas. Ainda que solo fora eso, abrir as portas e dicir, eu creo que ali pode entrar todo o mundo que a súa idea, que desde a súa perspectiva política, lle ben recibido, e ben tratado, e logo a propia actividade da Diputación. Eu non sei, en sinto envidia, sino que complemento máis extraordinario para a cidade, pero se usted vai en tema de deporte, se vai a Mariña ou se vai a zona sur, pois hai a Copa Diputación, etc. Cambiou moito a Diputación. Moitas grazas ao señor López Orozco, alcalde de Lugo, por aceptar a nosa invitación para estar hoxe aquí en Falando Con, e nos despedímonos ata un novo entrega. Pois moitísimas gracias a vostedes por esta oportunidade de falar con tanta xente como se escoita. Moitísimas gracias.